Gracias, presidente. Boa tarde a todas e a todos. O sistema de lectura única ten carácter totalmente excepcional, configurándose polas normas procedimentais como un procedimento legislativo especial. A técnica de lectura única caracterízase pola supresión de determinados trámites da fase central do iter legis común, que supón a imposibilidade de presentación, debate e votación de amendas que habitualmente teñen lugar en comisión, e a restricción no exercicio do dereito de participación das minorías parlamentares. Desaparece a posibilidad de negociación e transacción política sobre o texto orixinario, convertendo a Cámara nun órgano coa función única é a aceptar ou rexeitar o texto legislativo proposto polo Goberno. En consecuencia, resulta evidente que a elaboración de normas a través deste procedimento especial produce unha reducción de posibilidades de participación dos grupos da oposición na tramitación legislativa. Por iso, a súa aplicación debe estar reservada para as materias ou textos de escasa trascendencia política. Silencio, ou amplamente consensuado entre as forzas políticas. Trátase, pois, dunha técnica procedimental a través da cal se pretende conseguir unha resposta rápida do Parlamento ante propostas legislativas que non presentan grandes dificultades para consensuar ou acordar a súa aprobación, axilizando os trámites procedimentais. Pero, evidentemente, este non é o caso. Nin estamos a tratar dun tema menor ou intrascendente, nin este proxecto de lei é froito do diálogo e o acordo entre as forzas políticas con representación neste Parlamento. Este proxecto de lei forma parte... Hai un rumor... Silencio. Ten usted toda a razón. Hai un... Óllese que un ruido que é moi molesto, Por eso prego que, por favor, si poden respetar a quen está no uso da palabra. Gracias. Prosiga. Gracias, presidente. Este proxecto de lei forma parte da campaña electoral do Partido Popular que pretende converter unha sentenza do Tribunal Supremo que lle obriga a corrixir un fraude ao persoal público nun acto de libre decisión do Goberno. Máis de 1000 recursos presentados tanto en vía administrativa como judicial contra o recorte da paga extra motivaron numerosas sentenzas que condenaban a Xunta o abono das cantidades retraídas nos salarios do personal ao Servicio de Administración Autonómica. O 8 de marzo de 2016, o Tribunal Supremo notificaba a sentenza de desestimación do recurso de casación interposto pola Xunta de Galiza e que converte en firma a sentencia do Tribunal Superior de Galiza. Respecto a este de 2012, foron tantas as sentenzas que finalmente a Administración acabou pagando a débeda a todo o persoal. Pero, como sempre, o PP pretende facer campaña electoral dándolle a volta aos seus actos ilícitos. E hai que recoñecer que parece que lle sae ben. Así, o 11 de maio de 2015, uns días antes das eleccións municipais, o DOGA publicaba o anuncio en relación coa recuperación dos importes deixados de percibir correspondentes ao mes de decembro de 2012. Eso en maio de 2015. En outubro de 2015, Feijóo volvía a anunciar coas eleccións o Estado xa convocadas a baixada de IRPF, o cheque bebé, a reducción do imposto de sucesións, unha dotación extra para as persoas que reciben pensións non contributivas, e no DOGA 16 de outubro a publicidade da población do pago da retribución de carácter extraordinario da paga de 2012 e o incremento salarial do 2001. Ante a repetición das eleccións no Estado, a convocatoria deste ano das eleccións galegas seguimos coa propaganda, e así neste ano 2016, o 25 de febreiro, se aproba a oferta pública de emprego. En marzo, a Xunta volve a anunciar que se devolva a paga extra de decembro, e a Consellería de Facenda promete aos sindicatos que en 2017 volverá a cobrar as pagas extras completas, incluindo o complemento específico que lle retirou en 2013, e que, sin embargo, agora pretenden vendernos como un acordo de negociación cos sindicatos na mesa xeral. É dicir, xa estaba decidido en marzo e agora veñen coa vía de urxencia e lectura única que justifica a súa tramitación. E agora este proxecto de lei, cuxa publicitación coincidiu a poucos días das eleccións estatais e o seu abono coincide preto das autonómicas, se presenta como unha acción voluntaria do Goberno. Nunca unha sentenza deu tanto xogo publicitario a parte condeada. Este proxecto de lei debeu tramitarse con tempo para poder presentar emendas parciais e debater sobre o deber de devolver ao persoal o Servicio de Administración Galega todos os conceptos que lle foron sustraídos por parte do Goberno dende o ano 2012, nun acto que rompeu a boa fe que
que debe rexer calquera proceso de negociación colectiva. Estou segura, convencida, que temos tempo de negociar unha lei que garanta a devolución de todos os seus dereitos e haberes ao personal público e que teña os seus primeiros efectos no presente exercicio. Por iso, opómonos a súa tramitación por lectura única. Nada máis, moitas gracias. Gracias, señora Martínez.